Hola amigos, benvidos a Tradigaita. Ola, que tal amigos? Benvidos a Tradigaita. Voltamos das vacacións e desta volta vamos a facelo recordando un pouquiño a experiencia que tivemos en Lorient. O pasado día 2 de agosto collimos un autobús rumbo á cidade de Lorient en Francia e por diante esperábanos 22 horas de autobús. A verdade é que a cousa deu para moito. Señor delegado, isto é un secuestro. Temos o autobús da delegación secuestrado e cheo de rehenes. Exiximos que o ano que ven podamos ir ao festival en avión, porque así é un suplicio, verdad? Cantas horas de autobús? 36. Así que xa sabes, se queres recuperar o autobús, o ano que ven, imos en avión. ¡Ah! Tras estas 22 horas de viaxe, vamos ir a recoller os pulseiros que nos dá acceso ao festival, vamos ir a desayunar e despois iremos ao hotel a descansar e a preparar as gaitas para mañán, xa que mañá temos a final do trofeo Macrimon e temos que ter todo a punto. A ver, Manchito, onde imos? Hola amigos, benvidos a Tradigaita. A ver, onde me levates? Pa o bar da comisión. Imos desayunar un pouquinho. Desayunar, porque temos fame e van nos dar churrasco. De primeiro churrasco, de segundo churrasco e de terceiro Calamares. Bueno, pois acabamos de chegar á residencia. Esta é a nosa habitación. Xa estivemos a colocar algo cousiña. Ahora non levo micro porque é bastante rollo andar ao pondo, pero simplemente é para que vexades. Aquí ao lado debe dormir un vigilante. Ten un chaleco de evacuación. E isto todo, esta é a nosa residencia, despois enseñarei bola por fora para que vexades. E aquí é onde vamos pasar estes 10 días. Bueno, pois rematamos a hora de preparar as gaitas. Estou grabando como el porque senón mando con moita historia encima. E ímonos agora que nos vai buscar un coche para ir a comer cos asturianos. E despois empeza o concurso ás 2:30. E aquí está o resto da tropa. Falta Xesús que ven en avión, que chegará xustiño. Manu, di hola. A ver, Hola. como é a entrada? Como é a entrada? Hola amigos, benvidos a Tradigaita. Pois eso, que vamos ir a papar, que hai que carregarche a tocar e despois xa é hora do concurso. Vanos gravar, que deixei a cámara a un chaval da delegación, entonces pois quedo libre para centrarme no concurso. Igual gravo algo dentro nas salas onde nos deixan por para afinar e demais, para que vexades como é, e despois si que xa o que vexades será do concurso. Vémonos!
Bueno, pois estamos no segundo día de festival. Imos camiño da Gran Parada. Imos aquí os 4 macrimones, meu Tito Xesús, Manu e Raquel. Vamos a Gran Parada, imos de cara ao estadio, que ali é onde mellor se ven as agrupacións, porque ademais en toda a calle está petado de xente e non vamos ter un sitio para poder ver como é debido o desfile. Así que nada, imos de cara ao estadio, fai un calor do demo, non hai quen pare, e dentro un rato xa vos enseñamos un poquinho máis do que é o festival. Anda, mira, aquí ven algún galego. A ver, mira, un galego. Hola, que tal amigos? Benvidos a Tradigaita. Como vedes, aquí hai seguridade, hai bastante seguridade. Está a policía francesa, está todo bastante custodiado. Mira que metralletas teñen. Bueno, ahora imos pasar a ver si podemos pasar cos tickets que temos. Non sabemos que dir. On peut passer pour regarder la parade? De l'autre côté. D'accord, merci. Bueno, pues nada, que nos dice que tenemos que ir por outro lado. Ahora tenemos que enseñar as pulseritas que levamos. E con isto xa nos deberían deixar pasar. Non sabía onde chegar. Ao festival. Tiveste xa sospeita. Supoño que nos registrará, porque sempre suelen facer estas cousas. Non pode A seguridade ante todo. Nada, xa estamos dentro e imos ver a Gran Parada. Isto é o que hai, impresionante. Bueno, vamos ver se damos comido, porque xa ves que hai mucha xente por todos lados. Nada, vémonos despois de papar. Bueno, acabamos de salir do rollo este de o trofeo macrimo escocés, irlandés e Bertán, e vaya rollo porque dormimos a sexta todo o que quixemos. Imos ir a tomar algo, porque aquí hai un mogollón de xente,
A ver se salimos de aquí, o que pasa que fai un calorazo que non hai quen pare. Hola, buenas tardes. Saludos a Tradigaita. Unhas declaracións despois de escoitar este tostón de macrimo bretón. Eu dormino todo. Xa te gravei. Eu dormino todo. Para finalizar este intenso día, estamos aquí na entrega de premios do Trofeo Macrimon e quero aproveitar para felicitar a Javi Menéndez e a Raquel de Solláns, que ambos quedaron empatados no primeiro posto do Trofeo Macrimon de Gaita Galega e Asturiano, pero por diferencia de idade, Javi Menéndez foi o gañador desta edición. Despedímonos do día de hoxe ca actuación de Stuart Little. E hasta aquí esta primeira parte da nosa experiencia en Lorient. Virá máis vídeos sobre Lorient, así que apoyad o vídeo, dadle o like, suscribidevos a canle e se vos apetece visitade as nosas redes sociais. Vémonos no próximo vídeo.